A Marcelino nunca lle importou facer a maleta. Emigrou ata en 2 ocasións, a primeira a Suíza e despois a Venezuela, polo medio o servizo militar. En Suíza traballou na construcción. O que peor levaba non era o tema do idioma, aprendeu a desenvolverse co alemán e tamén co italiano. O que menos lle gustaba era o clima. Lá traballei na construcción. Eran os contratos de 9 meses. En diciembre viñamos, despois íbamos en abril ou así. Pola neve, chovía moito, nevaba moito. No seu seguinte destino fora das nosas fronteiras xa non ía pasar frío. Pasaba un día por diante ali en Ourense, na Dr. Fleming, se conoce, había en gestoría. E dixen, vou preguntar cuánto vale un billete de Venezuela. E preguntei, 75.000. Tiñas desde que viñera da Mil, que ali no pueblo dabanche, cando ibas á Mil, os veciños tamén che regalaban algo. E eu tamén trouxera de Suíza. Por despois ainda me quedaron esas 75.000 para quitar o billete a Venezuela. Non preguntei cuánto valía o billete, tal, pero pensei que o mellor tardaba, tal. Nunha semana, e dixen, agora como lle digo á miña nai que me marcho? Que tal, me comentei, dixen. E fun coller o avión a Madrid, nun taxi desde aquí a Madrid. Iba á aventura, e cando chego ao aeropuerto, vin unha mao que me saludaba, e digo, que me conoce a min? Sí, e era un parente noso. Lá alguén yo avisou que estaba no aeropuerto, na Guaira, esperando. Sí. Aqueles 7 anos di que foron os mellores da súa vida. Paseino en grande, en grande. Eli, primeiramente, empecé na construcción, pero despois eu comía, había unha pensión, e a dueña eu comía coela. E dixenlle un día, eu compraba isto, e yo te la vendo. Ni me preguntou se levaba ali 3 meses, se tiña diñeiro, nin se non tiña diñeiro, e yo te la vendo. Dixenlle, sí, pero a mí me falta unha muller para cociñar, que tiñamos habitacións e tiñamos comedor, tiñamos unha barra fora. Eu traballaba moi ben, moi ben. E ali botei 7 anos. Fixo moitos amigos e nunca perdeu o contacto coas raíces, grazas á Irmandade Galega. A tempo había moita xente. E de Celanova había un sitio que lle chaman o Junquito. Ali todos os negocios eran dos de Celanova. Facían os chourizos como aquí. Claro. Sí, mataban, era un sitio moi... Pero moi ben, que podo dicir é ben. Un bo día decidiu volver a Fraga en Lobeira e cos aforros que traía montou unha granxa. Recórdome cando fixemos o destierro, era así monte, e chegou unha señora e ponse. E si, dixen, que pasa? Onde viñeche gastar o teu diñeiro neste monte? Daba moito traballo porque tiñamos porcas de recría, non? Parideiras, e despois o cebo. Sí, pero daba o tempo, daban diñeiro, daba traballo. O traballo daba pelas parideiras, había que atender os partos, había que... Pero ben. Claro. E hai que seguir. Hoxe segue con preocupación todas as noticias que chegan de Venezuela. O país deixou unha fonda pegada nel. Sempre estou atento, sempre, sempre estou atento. Porque para mí foi bo, estuvo moi ben. Había moitos, porque sabes que a envidia existe.
E moitos, claro, chegaban e dicían, coño, ainda chegou onte e xa ten negocio, pero porque me botei pa diante. Agora disfruta da vida, non quere saber máis do traballo. Di que por non ter non ten ningunha triste pita.